Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de xoves, día 18 do mes de xullo, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Un día máis imos a falarlles das festas. Esta fin de semana son as festas na parroquia de Cerceda, as festas do Carme. Saberemos cal é o seu cartel. Está aberto o plazo para anotarse as actividades deportivas e culturais que organiza o Concello e tamén para os cursiños de informática e uso e manexo do teléfono móvil. O plazo estará aberto todo este mes de xullo. Lembramos tamén dese campamento digital para nenos de 9 a 13 anos que se organiza no aula de informática e imos a lembrar como foi ese acto de recoñecemento de ascensos aos equipos de fútbol do Concello que tivo lugar o pasado venres e hoxe ofrecémoslles un resumo. Tamén lle recordamos das axudas individuais para a atención de carácter biopsicosocial para menores nesta anualidade de 2024 que se pode solicitar, así como tamén lles falaremos de axudas á natalidade, do campamento de verán, quedan aínda 2 quendas para poder facelo, e do programa de turismo do Inserso, que abriu de novo plazo para as novas incorporacións. Se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola a finais deste mes aquí en Cerceda, en concreto na Silva, e continúa o prazo aberto para solicitar axudas que dá a Xunta para obter o carné de conducir para xóvenes. En canto tempo, para a xornada de mañá en venres, seguiremos con tempo anticiclónico e con lixeira suba das temperaturas. Como decíamos ao principio, as festas patronais nas diferentes parroquias son protagonistas durante todo o verán e a máis inmediata é xa esta fin de semana. Mañán venres xa comenzan as festas do Carme na parroquia de Cerceda, mañán venres 19, sábado 20 e domingo 21 de xullo. A Comisión de Festas xa presentou o cartel fai varias semanas e ademais tamén nos informan de que están pedindo axuda a colaboración dos veciños da parroquia indo polos lugares, polas casas e intentando conseguir a axuda para facer estas festas. Si queren tamén poden facer o seu ingreso en a banca, teñen aí unha conta habilitada da Comisión de Festas ou na peluquería de Bea ou calquera dos membros da comisión. En canto ao programa en sí, este venres mañán, día 19, hai misa solemne a 1 da tarde na honra a Virxen de Fátima. Na sesión vermú de mañán estará o grupo Dilema no campo da feira de Cerceda e pola noite verbena con Zona Cero e disco móvil impacto co DJ Sonic. Para o día seguinte, para pasado mañán, sábado día 20, hai misa 1 na honra a Virxen do Carmen e na sesión vermú do sábado estará Alborada en na verbena, volverá a estar Alborada coa orquesta París de Noia, que será un atractivo para a xornada do sábado. E por último, o domingo que ven, día 21, hai misa 1 na honra ao Santísimo Sacramento e logo na sesión vermú e na verbena estará Tania Beiras. Haberá tirada de fogos artificiais, como é tradicional para o peche desta nova edición da Festa do Carmen, da Virxen do Carmen, que organiza a Comisión de Festas de Cerceda para esta fin de semana, mañán venres, sábado e domingo. E tamén lles anticipamos que a festa do Cochiño, que será o sábado 27 deste mes de xullo, aí será a festa do Cochiño, que tamén xa ten pechado o seu cartel, a pesar de seguir sendo unha romería na que calquera persoa pode dirixirse ali, achegarse ali e disfrutar da festa levando a súa comida da casa. Pois ben, esta edición, que é a número 25, no apartado musical, terá durante todo o día o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Tamén estarán Faíscas da Pontraga e a charanga Os Máquinas. En canto ao xantar, comenzará ás 2 da tarde de cochiño, churrasco ou pulpo con racións a 14 euros. Haberá venta anticipada, xa está sendo a venta anticipada e con reserva de sitios ata o martes 23. Teñen que facelo no Viveiro de Empresas no Acevedo. A reserva de sitios e venta anticipada dos tickets
ata martes que ven día 23 poden facelo no viveiro de empresas de Cerceda, que está no Acevedo. O horario é de 9 da mañán a 9 da noite. Haberá hinchables gratis para os nenos e a partir das 8 da tarde actuacións das orquestas Satélites e París de Noia, que serán os Satélites e París de Noia o que se encarguen de pechar a festa do Cochiño nesta nova edición número 25, e que será o sábado, día 27. Deixamos atrás as festas para cambiar e falarlles agora das actividades deportivas e culturais e os cursiños de informática, porque o Concello de Cerceda ten aberto durante todo este mes de xullo o plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais que organiza o Concello ao longo da próxima temporada 2024-2025. Poden apuntarse polas mañáns no rexistro do Concello ou por sede electrónica durante todo o día. Tamén teñen o plazo aberto para anotarse nos cursos de informática e de uso e manexo do teléfono móvil. Estes son gratuitos. Os cursos para adultos e nenos haberá en Cerceda e na Silva. En canto os cursos de informática para adultos son 12 horas de duración, donde terán informática básica, aprenderán procesador de texto, edición de fotos, de vídeo, internet, correo electrónico, impresión, manexo do teclado, etc. En canto os nenos xa aprenderán mecanografía, procesador de textos, presentacións, memoria USB, navegador, información, páxinas de internet, chat GPT ou, en este caso, correo electrónico, entre outros. En canto aos cursos para aprender a usar o teléfono móvil, se farán, como xa se ven sendo habitual, en diferentes parroquias, en locais sociais de diferentes parroquias. Repasamos donde de momento xa seguro que haberá. Haberá na Baixa de Cerceda, no local social, os mércores de 9:30 a 11, na Silva, na antigua escola, os venres de 10 da mañán a 11:30, en Cerceda, en este caso no centro cívico, os mércores pola mañán de 10 a 11:30, en Encrobas en Pontoxo os martes de 10 a 11:30, en Meirama na antigua escola os mércores de 11:30 a 1, en Queixas tamén na antigua escola os venres de 10 a 11:30, en Rodís tamén na antigua escola os venres de 10 a 11:30, e en Xesteda, no novo local social, os venres de 10 a 11:30. Cambiamos de tema para falarlles agora de máis temas no que se refire ás novas locais. Lembren que para calquera destas actividades que antes nomeamos teñen que anotarse na planta baixa do Concello, de xeito presencial no rexistro ou por sede electrónica. Pero hai máis actividades, en este caso dirixido a nenos. Hai un campamento digital para nenos de 9 a 13 anos, un campamento digital que será no aula CEMIT, no centro cívico, e que vai a ser do día 29 deste mes de xullo ao 9 de agosto, de luns a venres, en horario de 10 da mañán a 1 da tarde. As inscripcións poden facelas, se queren, ali mismo, presencialmente polas mañáns de 8:30 a 2, no aula de informática, ou por teléfono e WhatsApp, no 644 52 99 90. Esta actividade é gratuita e as plazas son limitadas. O pasado venres no Auditorio Municipal o Concello organizou unha homenaxe a 4 equipos que conseguiron o ascenso de categoría esta temporada, nun acto que tivo unha duración aproximada de case unha hora, na que interviron o concelleiro de Deportes Óscar Golán e o alcalde de Cerceda Juan Manuel Rodríguez. Foron protagonistas os equipos do Queixas, que subiu a segunda Galicia despois dunha brillante temporada. O Clube Atlético Cercedense Xuvenil tamén ascendeu a primeira Galicia despois de loitar por elo toda a temporada, ao igual que fixo a Sociedade Deportiva San Martiño de Veteranos, que promocionou a segunda B en Galicia, e o Rodís Fútbol Club de Veteranos, que tamén acadou o ascenso a segunda B en Galicia. Imos a lembrar un extracto, un resumo dese acto. Conseguir un ascenso é moi difícil. Hai que ser moi regular e, ademais, dos valores que acabo de falar, hai que engadirlle o factor máis importante: o traballo en equipo, a unión e a fortaleza do grupo, sobre todo para sobrepoñerse cando veñen maldadas que durante unha temporada tamén as hai. Por iso, queremos resaltarvos a todos que puxestes o máximo para lograr o objetivo do ascenso e darvos as gracias. Primeiro, aos xogadores, pola vosa implicación,
compromiso, ilusión, ese esforzo, chova ou quente o sol nos entrenamentos e nos partidos. Que mirades de recuperarvos rápido dunha lesión para axudar ao equipo e tamén por esa unión entre vós que, como dixen antes, é a clave para lograr o sempre bonito ascenso da categoría. Segundo, os adestradores e o corpo técnico. Nos veteranos chamámoslle alineadores, non? Pero polo vosso traballo na preparación dos partidos, nos entrenos, nas convocatorias, nas alineacións, nos cambios, sodes os que nunca podedes faltar ningún día, non hai excusas. Os que tamén axudades a manter unido o grupo e tamén os que padecedes a denominada soedade do adestrador, e no que vós solos sacades forzas para seguir mellorando o equipo día tras día. E por terceiro tamén as directivas e os directivos, non? Os que facedes o traballo oscuro, o que nunca se ve e que é pouco agradecido. Os que terminades unha tempada e xa sin tempo de descanso, xa tedes que preparar a seguinte. Os que tedes que buscar recursos para que un clube siga e que día sí e día tamén tedes que estar ao pé de cañón para que pola semana e o domingo todo este preparado para que os equipos poidan facer o que nos gusta. Pois sí, iso temos que agradecérvolo moito porque a vosa dedicación aos clubes para que estes sigan activos por moitos anos máis. Nós seguiremos colaborando con todos vós, tanto a nivel de axudas como tamén a nivel do mantemento das instalacións, e despois tampouco se nos pasa por alto que temos unha serie de compromisos que, por ralentizacións burocráticas, e hai un caso moi particular, porque xa ven de fai anos, que é o do San Martiño, non se puido sacar adiante a todo agora, pero eu xa vos podo adelantar que en moi breve espazo de tempo vai a sair a contratación o campo de fútbol do San Martiño, nun precio maior co que estaba previsto nun inicio. A subvención nominativa da Diputación seguirá sendo a mesma, pero a cuantía restante vai na poñer o Concello de Cerceda. Con respecto ao campo de fútbol do Rodís, temos neste momento autorización de patrimonio e tamén estamos buscando os fondos para darlle adiante, e con respecto ao campo de herba artificial do Roxo, que ten moita necesidade, o compromiso que temos da Diputación é tamén de aprobar unha nominativa que será aprobada no momento en que estea certificado o campo de fútbol do San Martiño. Entón, esas son un pouco as tres cuestións. E con respecto aos do Queixas, que están ali mirando tamén, seguiremoslo mantendo e tratando de paliar todas as cuestións que se nos digan. Desde o noso punto de vista, o que máis valoramos dun equipo de fútbol é que se identifique co pobo de Cerceda, e que faga vida en Cerceda, e que trate de contaxiarse de todo o que implica a Cerceda, independentemente do territorio do cal se trate. Iso é o que máis valoramos, porque ao final é unha identificación, e a identidade é algo bidireccional. Cando un se identifica co pobo, tamén o pobo se identifica con el. E iso é o que fai que a afición medre, e nese sentido agardamos que haxa un gran futuro para o fútbol. Vamos tratar de seguir reforzándovos nas axudas, no mantemento e en todo aquilo que sexa preciso. Nós estaremos sempre a disposición, vós sodes representantes de Cerceda, independentemente do equipo do que se trate, e eu valoro moi en positivo a gran implicación que hai a nivel social de moitos de vós e a gran identificación co pueblo, porque esa é a clave. Isto non vai de ter grandes estrellas, isto vai de ter xente que se identifique co pobo, e eu nese sentido é no sentido en que maior medida vos podo valorar, e creo que os meus compañeiros suscriben en gran medida nese sentido as miñas palabras. Ímonos a máis temas, a falarlles de unhas axudas para a atención de carácter biopsicosocial que dá o Concello a menores nesta anualidade 2024. Ata o 31 de outubro se poden solicitar as axudas individuais de pago único de 300 euros que dá o Concello para a atención de menores con trastorno no desenvolvemento ou que se atopen en situación de risco de padecelos derivados da discapacidade ou dependencia ou patoloxías médicas. Falamos de trastornos graves de conduta, trastornos graves de comunicación que produce alteración das estruturas ou función corporais. En calquera caso, estas axudas se dan por parte do Concello de Cerceda ata finais de outubro. Son 300 euros que poden solicitar. Para elo, poden facelo no rexistro na planta baixa, poden facelo por sede electrónica na web municipal, e se teñen calquera dúbida poden chamar ao teléfono dos servicios sociais, o 981 68 60 68.
Agora lles falamos de axudas a natalidade, que tamén son outras das axudas que nos últimos anos o Concello ven convocando, axudas para o fomento da natalidade e asentamento poboacional do Concello de Cerceda nesta anualidade. É un pago único tamén de 300 euros por neno nacido neste ano, ou ben tamén por acollemento ou por adopción. As bases destas axudas poden atopalas na páxina web do Concello www.cerceda.org e se queren solicitala, lembren que teñen o prazo aberto ata finais do mes de novembro. Poden facelo no rexistro do Concello, na planta baixa ou pola sede electrónica. Cambiamos de tema, o Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para rapaces ao longo da época estival para a conciliación das familias e alternativa de ocio para os rapaces. Nestes intres está desenrolándose a segunda das quendas, quedan pendentes aínda 2 quendas por celebrar. Estas 2 quendas por celebrar, lembren, son as que van dende o próximo día 23 de xullo, o 6 de agosto e a última do 7 de agosto o 21 de agosto. Vai dirixido a rapaces e rapazas escolarizadas ata 14 anos e son de luns a venres de 9 a 2, habendo un horario ampliado de 8 a 3. Incluyen a merenda e no horario ampliado incluyose tamén o almorzo. Se desenrola na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, farán saídas ao Parque Acuático e as inscripcións siguen abertas para esas 2 quendas que quedan pendentes. Poden inscribirse ou por sede electrónica ou no rexistro na planta baixa da Casa Consistorial. Tamén continúa aberto dende esta semana a principios o programa de turismo do Inserso para novas solicitudes. Aquelas persoas que xa o fixeran noutros anos non teñen que volver a facelo, son para aquelas novas solicitudes, novas persoas que pretendan incorporarse ao programa de turismo do Inserso. Ben, o plazo está aberto e vai a estar aberto ata o próximo día 22 deste mes de xullo. Aí remataría o plazo. Se queren solicitar praza, poden facelo a través da web da Xunta na súa sede electrónica ou, se non, poden achegarse ao Concello de Cerceda e nos servicios sociais pedir cita para que lle axuden a tramitalo no 981 68 60 68. Lembren que para acceder a este turismo do Inserso hai que ser pensionista do sistema de pensións público español. E por último, lembramos que a ITV de maquinaria agrícola se pode pasar no noso Concello do 26 ao 31 de xullo. Se pode pasar na Silva. A unidade móvil da ITV de maquinaria agrícola vai a estar no campo da Feira da Silva do 26 ao 31 de xullo pola mañán e pola tarde. Se alguén quere pedir cita previa, pode facelo no teléfono 902 30 90 00 ou na web www.cicitv.com. Xa falamos do tempo que nos di Meteo Galicia para o que resta da xornada, especialmente para a xornada de mañán, e que durante mañán venres, igual que o que resta da xornada de hoxe, teremos predominio da influencia anticiclónica sobre Galicia. Por lo tanto, mañán agardamos algún banco de néboa matinal, pero que darán paso a ceus pouco anubrados ou despexados durante toda a xornada. Pola tarde e noite poderían aparecer bretemas no litoral norte e as temperaturas non terán cambios significativos, incluso lixeiros ascensos nas mínimas, e os ventos soprarán frouxos, tomando unha compoñente oeste pola tarde. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio, onde está Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.